Cirque du Soleil vuelve a Coruña y os invita a sumergiros en un mundo de fantasía que os maravillará. OVO, de Cirque du Soleil, patrocinador oficial Skoda, estará en el Coliseum del 21 al 30 de diciembre. Entradas a la venta en Live Nation, Ticketmaster y puntos de venta habituales. Emocionate con OVO, de Cirque du Soleil. Será a Xunta, digo eu, imagino-me. Eu non entendo moito disso, pero penso que a Xunta é que ten que poñer cartas no asunto, o Concello, aquí non terá moito que meter as narices, digo eu. Eso é un caos. Para aparcar aquí, eso hai que vir ás 6 da mañá, se queres ter onde, eso non que te claven aí. Eu creo que a xente de Santiago ven aquí en coche particular e podía vir en autobús. Se pode haber autobús, sei que de algunha aldea non vai haber línea de todas, pero será con o transporte público malo. Obviamente, xente que teña que pasar aquí períodos longos de tempo e demais, pois non é normal que haxa estas colas, que veña a grúa ainda por encima levar o coche e o precio do parking é desorbitado. A administración ten que meter mão, sí ou sí. É un hospital público e obviamente iso ten que correr a cargo da administración. O que non poden facer é pasar a pelota dun para outro sin sentido ningún. Falta aí, porque por aí non se colle, pero que non ten que facer, non sei. Eu botei unha hora aí parado, cá. É pa sanidade, é pa xente enferma. Non é pa placer nin pa ocio. Pa ocio fanos, pa isto non. Entón, sí, eu creo que se debería mollar un pouco a Xunta e facer un bo parking para que non poderamos ter que pagar nin ter problemas. É horroroso, hai que vir unha hora antes para poder aparcar. E cuidado que as pelexas caen por os aparcamientos, porque por o sitio de sacar un coche veñen hai sete esperando. E líanse que hai cada discusión impresionante. Eu teño moi claro, sempre busco o sitio máis rápido, pero pagando sempre.